Bueno, imos dar comezo á sesión ordinaria 2019 do Pleno da Corporación, correspondente ao mes de outubro. O primeiro punto do orden do día sería a aprobación da acta do Pleno ordinario do 26 de setembro de 2019. Votos a favor, quedaría aprobada e incorporada. Ben, dase conta tamén da sentenza número 216-19, das resolucións da Alcaldía e actas da Xunta de Goberno correspondentes do 1 do 9 de 2019 até o 30 do 9 de 2019, 777 e 820, e actas das sesións ordinaria número 15 e 18 da Xunta de Goberno deste Concello. Agora sí, daríase conta da sentenza 216-19 do Xulgado do Contencioso Administrativo, lo que se informa que, se lembramos, era a que tiña que ver coa declaración do apartheid, o boicot a produtos israelíes. Entón, o fallo, basicamente, anula os puntos 1, 2 e 3 do acordo, desestima o recurso no resto dos puntos da resolución adoptada no seu momento, e non darlle razón en todos, pois non impón costas ao Concello. Por lembrar, deixa sin efecto o punto 1 e 2 e 3, que era anulados, quedarían declaración de Rianxo como espazo libre de apartheid. O Concello de Rianxo non establecería convenio, contrato ou acordo de ningún tipo con institucións, empresas e organizacións israelís, até que Israel non recoñece o dereito de determinación do pobo palestino e acata o dereito internacional, e a publicidade a este acordo para incluir o sello ELAI que recibiríamos en virtude da declaración de Rede Solidaria contra a ocupación palestina. Estes tres quedarían sin efecto e si se manterían os outros 4 restantes, tomar medidas para poñer fin a relacións privilexiadas co Estado israelí, suspensión de compra-venta de armas a Israel, remisión deste acordo ao Goberno de España, Presidente da Comunidade Autónoma de Galiza e aos grupos parlamentarios dos parlamentos, embaixadas, etc. Exhortar as autoridades israelís a cumprir a Convención dos Dereitos do Neno, acompañar medidas cautelares adoptadas sobre menores. E, por último, lembrar tamén a Israel as recomendacións de España no exame periódico universal do Consello de Dereitos Humanos, que non seguiron, como era transpoñer o ordenamento xurídico a Convención Internacional contra a Tortura, investigar e procesar individuos sospeitosos de cometer torturas e presentar cargos e axuiciar cos estándares internacionais a todas as persoas que se atopen en detención administrativa. Estes 4 últimos puntos non los manteñen. Seguiríamos co seguinte punto de orden do día, que sería a aprobación do proxecto modificado do 7 de 10 de 2019, dotación de rede de saneamento no lugar de Burés, fase 1. Básicamente, este punto do orden do día relacionado cun proxecto que está xa aprobado na Deputación, sométese a aprobación unhas lixeiras modificacións que se trasladaron xa á Deputación por unhas indicacións da rede de estradas da Xunta que se obrigaron a modificar o proxecto, máis unha serie de documentación que requeriron da Deputación. Ao final, xa recibimos unha comunicación da Deputación indicando que esa documentación está correcta, recibiu xa o informe favorable por parte do Servicio de Asistencia Técnicas a municipios. Por lo tanto, os acordos serían aprobar o proxecto modificado relativo á dotación de rede de saneamento de Burés fase 1, supervisado polos servizos técnicos da Deputación 8 de outubro, e dar traslado tamén do presente acordo á Deputación da Coruña. Non hai modificación económica, prácticamente tampouco as modificacións son de carácter técnico, e xa digo, responden sobre todo ao trámite pasado coa Axencia de Infraestructuras, tamén
modificouse no sentido que pediron. É o que se vai someter a votación do Pleno. Non varía o importe, está aprobado tamén xa na Deputación, polo tanto, pendente da licitación. Entón, ten a palabra o voceira de Cidadáns. Nós tomamos a proposta. Votos a favor entón desta modificación que quedaría aprobado por unanimidade. Ben, pasaríamos ao seguinte punto do orden do día, que é a modificación de ordenanzas fiscais da taxa de lixo. Como non foi debatida no seo da comisión, sí que se somete a votación de urxencia. Votos a favor da urxencia. Abstencións, votos en contra. Quedaría por unanimidade ou... Sí, quedaría por unanimidade ou urxencia. Entón, moi someramente, o delegado de Facenda vai presentar a proposta. Efectivamente, non se pudo levar a Comisión de Facenda que tuvemos para preparar este pleno, no que si se levou os orzamentos. De todas maneiras, inda que non se pudo levar porque non estaba a documentación preparada, si na propia reunión se explicou un pouco o sentido da modificación da ordenanza que se traía. E o que justifica a modificación da ordenanza que se propón é que, por resolución da Xunta de Galicia, Sogama bonifica unha parte da tonelaxe de lixo que se lle envía, que se lle manda para Sogama, e bonifica aproximadamente nun 10%, bonifícao coa condición de que os concellos beneficiarios desa bonificación repercutan esa baixada nos veciños e nas veciñas, non? Entón, o Concello de Rianxo acepta a bonificación, entón, lóxicamente, está obrigado a repercutir na súa ordenanza a bonificación que se trae. E a maneira de repercutilo é modificando a ordenanza. Hai que adaptar a ordenanza a esta bonificación. Entón, no que é a documentación que pudechedes ver, o importe metal, o importe en euros da bonificación é de 6,90 euros por tonelada. Entón, o cálculo que fan os servizos económicos é que no ano 2019 isto supuso un aforro de 22.433 euros e en 2020 un aforro de 21.242 euros. En total, entre 2019 e 2020, porque temos que aplicar, digamos, por unha parte temos que adaptar a ordenanza ao ano fiscal de 2020, pero tamén temos que bonificar o ano 2019, que o Concello xa estuvo pagando menos. Entón, a bonificación total que temos que repercutir na ordenanza de 43.000 euros, 43.675, o que supón unha baixada no prezo do liso de aproximadamente un 8%. Para ter así unha idea máis ou menos máis concreta, para as vivendas, o recibo que é cuatrimestral, ese recibo cuatrimestral que ahora mesmo é de 33,45, pasaría a 30,79. Ya non hai unha baixada, son 3 euros, casi 3 euros, o que, bueno, pois 7,96 euros. Temos que ter en conta que esta baixada anual multiplícase por 3, porque o devengo e o recibo é cuatrimestral, non? Entón, nada, o que se propón é facer esta modificación
modificar a ordenanza no sentido de baixala nun 7,98% en todas as epígrafes, están vivendas, locais comerciais, locais industriais, almacéns, etc., cada un ca súa cota e ca súa tasa e repercutir ese 7,98%. Xunto con isto, o que se fixo na ordenanza foi mellorar a redacción de algúns aspectos da ordenanza que se estaba vendo que causaban certa dificultade de xestión e de interpretación. Entón, o informe de Tesourería explícanos que aspectos foron modificados e despois na redacción da ordenanza efectivamente isto clarifícase. Efectivamente, unha clarificación definitiva pois nunca vai haber, sempre vai haber aspectos que se sexa necesario pois mellorar na súa redacción, pero os aspectos que se melloran, e eu non leo a redacción porque non é necesario, pero sí aqueles aspectos que se melloran, por unha parte o concepto de uso e habitabilidade. Entón aclárase que a obriga está vinculada ao ter a vivenda, non a que se use ou non, a que se leve ou non o liso ao contedor, senón a que se use a vivenda e pase por ali o camión. Faise tamén unha referencia ao que é a habitabilidade, que se entende por habitabilidade e non habitabilidade. Entón, bueno, na ordenanza queda recollido o que é a habitabilidade. E tamén se fai unha aclaración a respecto de que os inmobles identifícanse pola identidade catastral, pola identificación catastral, é dicir, unha unidade catastral é un inmoble e, polo tanto, ao ser un inmoble ten obriga de contribuir ao servizo de recollida de liso, non? E despois tamén se trata outro aspecto que tamén foi, que serão moitas dúbidas, e é aqueles inmobles, vivendas, que teñen a vez vivenda e actividade económica, pois esa tenda, esa o que sexa, e que chega un momento en que esa actividade económica cesa. Entón, como se interpreta aí a obriga ou non do liso? Bueno, está eu entendo que moi claro explicitado na ordenanza e, bueno, estes aspectos de redacción tamén se modifican coa modificación do prezo que era o motivo principal, non? Estamos na revisión desta ordenanza e estamos, digamos, un pouco na revisión do contexto do que é a política fiscal do Concello cara ao ano 2020. Entón, por unha parte, prodúcese ou faise esta baixada do que é no prezo do servizo do liso e atendendo un pouco tanto as recomendacións dos servizos económicos do Concello como ao propio contexto fiscal no que queda o Concello, este ano non se propón andar co tipo impositivo do IBI. Co cal, claro, o tipo impositivo do IBI repercute nas valoracións, é repercutido polas valoracións catastrais, que é presumible que aquelas que foron revisadas en 2012, pois son un pequeno incremento. Efectivamente, isto pode producir un pequeniño incremento e, de todas maneiras, contextualizar como quedou o incremento. E hai unha baixada do liso de 43.000 euros, un incremento estimado de 90.000 euros no IBI sobre 1.400.000, 1.300.000 que é a recadación neta. E despois, para contextualizar un pouco as decisións fiscais que tomamos, ter en conta que non se vai tocar nin actualizar precios de auga, prezo de saneamento, prezo do IVTM, non se vai nin actualizar o que é o IPC. Para dicir a repercusión que pode ter
o non andar no tipo de IBI compensado co abaixado do liso, significa que dos ingresos estimados para 2019 neste orzamento, dos ingresos estimados por o que é impostos directos, indirectos, tasas, etc., de 4.166.376 euros, o incremento que se vai producir é de 45.000 euros sobre estes 4 millóns. É dicir, non chega ao 1,1%. É dicir, claro, porque é importante, digamos, as decisións fiscais tamén velas no seu conxunto e no seu contexto, non? Efectivamente, vai haber unha actualización que é inferior ao IPC actual, no que é o conxunto global dos impostos. Esta é unha reflexión, o que se trae é a modificación do liso, pero creo que tamén é unha reflexión necesaria ver que os dous grupos do goberno non se esqueceron, senón que consideran que a propia situación fiscal e a propia actividade económica do Concello recomendan, bueno, pois non andar co tipo do IBI. E nada máis, entón, o que se propón a votación e o que se propón votar e aprobar é a modificación da taxa do liso. A modificación da taxa do liso. Bueno, nos termos que aquí quedaron expostos, non? Nada máis. Disculpas porque creo que me alonguei un pouco. Ten a palabra a voceira de Cidadáns. Todo o que sexa unha reducción de impostos conta co meu beneplácito. Vou votar a favor. Voceiro de Rianxo en Común. Nós tamén imos votar a favor, simplemente pedirlles que na próxima se faga un esforzo para que poida ser debatido en comisión. Voceiro do Partido Popular. Voceira do PSOE. Nós tamén votamos a favor. Pois, visto o resultado, vamos decir, votos a favor, quedaría aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto de orde do día, que é a aprobación inicial de orzamento de cadro persoal de 2019. Ten a palabra para explicalo o concelleiro de Facenda. Bueno, o orzamento sempre é un asunto, digamos, mesmo documentalmente longo e grande, e eu intentarei, pois, ser o máis breve posible, non? O primeiro que sería importante aclarar é por que se fai necesario traer efectivamente os orzamentos de 2019, porque se fai necesario traelos pois agora, non? Pois efectivamente no mes de outubro, xa entrando o mes de novembro. E efectivamente a pregunta é por que, a pesar de ser digamos, pois a nivel temporal unha situación quizás un pouco inadecuada, porque a pesar deso os dous grupos do goberno acordan e propoñen que é bo traer adiante o debate dos orzamentos para poder aprobalos. Hai varias cuestións, pero eu vou sinalar aquelas que son, digamos, máis importantes, non, e máis referenciais. Os orzamentos, como temos dito e como se ten, por unha parte marcan, digamos, obxectivos, marcan finalidades e de alguna maneira regulan a nivel de obxectivos o que é a actividade económica do Concello, pero tamén os orzamentos teñen unha finalidade normativa do procedemento, é dicir, do procedemento de gasto. O ter orzamentos facilita o procedemento de gasto e o procedemento de ingreso e a xestión económica. Entón, desde o punto de vista da xestión económica, inda que veñan pois un pouco demorados, pois é mellor traelos e aprobalos que non traelos. Entón, solo por razóns de
axudar a unha xestión económica mellor e máis adecuada e máis correcta, inda que veñan a destempo, pois eso é bon, non? Pero por outra parte, claro, nós ahora mesmo estamos cuns orzamentos que son prorrogados. Entón, estes orzamentos que son prorrogados teñen unhas limitacións de execución. Limitacións, pois, en relación co persoal do Concello. O persoal do Concello ten unha serie de aspectos económicos que son dos seus dereitos que non se poden atender adecuadamente cos orzamentos prorrogados. Entón, corresponde aos grupos de goberno en responsabilidade, pois efectivamente ter uns orzamentos para poder atender estes dereitos laborais dos traballadores e traballadoras. Pero aparte deso, tamén hai a previsión dos investimentos, das obras que están contidas en cada un dos plans de obras. Hai unha parte desas obras que son atendidas con aportación municipal. Cos orzamentos prorrogados, eso dificultase. Cun orzamento aprobado, pois eso facilítase. Non quere dicir que se non os aprobáramos non se pudera facer. Sí que se poderían facer, pero con máis dificultade. Entón, isto axuda a levar adiante os investimentos programados. E, por outra parte, nos orzamentos prorrogados hai un conxunto de gasto que atenden a programas e que atenden a actuacións necesarias que hai que executar e que houve que executar que non estaban contempladas no prorrogado, lóxicamente. Ao non estar contempladas, eso dificulta unha xestión dese gasto. Este orzamento facilitaría e facilitará a xestión dese gasto, atender o gasto xa realizado e, polo tanto, pagar os provedores. Entón, o aprobar orzamento vai facilitar a xestión, pero tamén vai facilitar que se atendan necesidades económicas importantes do Concello, de persoal, de investimentos e de pago a provedores. Por outra parte, estamos, digamos, na beira do ano 2020 e, efectivamente, corresponde con unha, digamos, nova corporación e comenzando unha nova legislatura, xa que plantemos uns novos orzamentos, xa con obxectivos, digamos, pois compartidos polos dous grupos políticos que estamos con responsabilidades de goberno e participados tamén por toda a corporación, non? E para poñer en marcha o traballo destes orzamentos de 2020, a reflexión sobre os orzamentos de 2019 son importantes. E son importantes, sobre todo, polas análisis que nos aportan os servizos económicos do Concello, que nos din aqueles aspectos da xestión económica que é importante mellorar. É dicir, por unha parte, imos mellorar a xestión de 2019, o que falta, pero por outra parte, imos ter un documento de avaliación que nos vai dicir corporación, goberno, tedes que mellorar a xestión económica nestes aspectos que están moi ben clarificados no informe de intervención e que teñen que ver, e de xeito moi esquemático, teñen que ver con aspectos de persoal, con aspectos relacionados con necesidades de persoal e con organización de persoal, e despois aspectos relacionados con ca xestión económica e ca xestión do gasto. Estásenos dicindo, desde os servicios económicos, a xestión do gasto hai que mellorala, sin perxudicar as actuacións necesarias que temos que facer no Concello, sin perxudicar esas actuacións e sin perxudicar atender esas necesidades. Sin embargo, a xestión do gasto é mellorable. Temos aspectos económicos moi bons, moi favorables, que é a situación de débeda bancaria, que é un aspecto moi positivo para o Concello. Hai outros aspectos que teñen que ver coa consecución de aforro neto, que son positivos, pero estásenos advertindo e dicindo
a execución do gasto hai que mellorala. E entón, xa para intentar rematar, o sea, a utilidade deste debate e a utilidade de aprobalos é porque eso vai ser bo e vai ser útil a, digamos, a xestión económica do Concello. Como cousas anecdóticas, nos presentamos o grupo de goberno do BNG que tiña a responsabilidade de gobernar en maio de 2000 deste ano, presentamos un borrador de orzamentos e solo por curiosidade dicirvos que a variación é moi mínima. Houve unha variación significativa, relativamente significativa, e é que había en 2018 unha previsión dunha operación decreto que desde servizos de intervención se recomenda que nesta anualidade e no que queda non se afronte. E é a variación principal porque eso supón casi uns 200.000 euros dun borrador ao outro. No demais, digamos, se pudechedes facer as comparacións, as concelleiras e concelleiros, vedes que as variacións son casi inexistentes entre o borrador de maio e o borrador que se vos trae ahora. Sin embargo, entre o que aprobamos en 2018 e o que aprobamos, o que propoñemos ahora, en 2018, solo por decir a cantidade global, a cantidade global do orzamento iba a 9.684.000 euros en 2018. E este que traemos vai a 11.527.000 euros. O sea, hai un incremento de casi 2 millóns de euros. Este incremento, en parte, está motivado pola adquisición do Pazo de Riansiño, pero, bueno, non deixa de ser un incremento do orzamento que tamén de alguna maneira mide e demostra a propia capacidade e solvencia económica do Concello, non? Unha solvencia económica que, como se nos di desde servizos de intervención, temos que afortalar máis e mellorar, pero non cabe duda de que afrontar unha cantidade de investimentos e unha compra como é do Pazo de Riansiño débese a que hai, bueno, pois unha situación económica mellorable, pero saudable e boa. E nada máis, polas razóns que antes comentei de mellora da xestión económica, de tamén atender o que son os dereitos do persoal que está traballando no Concello, e atender os investimentos que están previstos e atender tamén o gasto que se fixo con cargo ao orzamento prorrogado e que non pudo atender, digamos, todo o gasto que se realizou. Por todas estas razóns, bueno, pois reitero a petición de apoio a este borrador e, se non fora posible o apoio, cando menos non impedir que se aprobe. Nada máis e moitas gracias. Gracias. A voceira de Ciudadanos. Eu empezo cunha emerdanza envenenada. Isto parece unha bomba de reloxería a punto de estalar. Pero voulle dar o meu voto de confianza para que cando logo a vostede lle reclame algo non teña a excusa de que eu non lle aprobei os orzamentos. O que me pregunto é o que fará o resto da corporación, porque na anterior legislatura, que era cando tiñan que estar aprobados, votaron en contra. Agora con reaxustes, a ver que fan. Vou votar a favor. Gracias. Non o vou facer, mas poderíamos falar polo miúdo das cifras recollidas na proposta que hoxe debatemos. Porén, coido que o que aquí poida recomendar non sería moi diferente ao que xa dixemos fai algo máis de un ano, na sesión plenaria do 12 de xullo de 2018, na que se debateu e se aprobou o orzamento daquele exercicio. Aínda así, non me resisto a comentar de maneira xeral un par de cuestións que, por repetitivo que poida resultar, non deixan de ser preocupantes. Con esta proposta constatamos unha vez máis que as súas prioridades están nas antípodas das que, na nosa opinión polo menos, deben ser as liñas programáticas da acción do Goberno municipal. Fronte ás cantidades asignadas a áreas relacionadas co tempo de ocio e coas actividades lúdicas, outras que para nós son prioritarias están infrarrepresentadas.
Chama a atención, por exemplo, que nun contexto xeral de emerxencia climática o investimento en medio ambiente sexe de pouco máis de 90.000 euros. O que, a pesar de que ano a ano se agrava a perda de tecido comercial e empresarial no noso Concello, se destine a comercio e desenvolvemento empresarial pouco máis de 40.000 euros, lonxe desas outras cantidades antes referidas. Outras cantidades, como os 3.200 euros que se destinan a desenvolvemento rural ou os 720 euros orzamentados para a participación cidadá, xa non só é que non se axusten ás nosas aspiracións, senón que pola nosa parte non merecen máis valoración que a de ridículas. En este punto non quero deixar de sinalar, tendo en conta que estamos abordando unha proposta de orzamento, que na sesión ordinaria do Pleno da Corporación celebrada o 1 de decembro de 2016 se aprobou unha moción presentada por Rianxo en Común cos votos favorables de PSOE e BNG para que se deran os pasos necesarios para implantar o modelo de orzamento participativo no noso Concello. Dende entón, non se deron pasos nese sentido. En realidade, tampouco se deron pasos para afondar na cuestión da participación veciñal noutros aspectos. E cos 720 euros que destinan a este asunto, asumimos que pensan vostedes seguir mirando para outro lado no relativo a este tema. Como esta que acabo de comentar, nos últimos anos aprobáronse multitude de mocións que Rianxo en Común presentou ante o Pleno da Corporación. Boa parte delas referentes a estas áreas que veño de citar e que, ao noso entender, están infrarrepresentadas no orzamento. Non vemos que se cumpran os acordos adoptados nos últimos anos, nin sequera que se faga un esforzo para tratar de cumprilos, mas tampouco outros compromisos que vostedes adquiriron, como o de destinar unha partida anual á accesibilidade e á eliminación de barreiras arquitectónicas. Porén, se cadra, o menos relevante da proposta que hoxe debatemos son as cifras que nelas se reflexen, xa que a estas alturas de ano o que temos diante ten bastante máis de liquidación de contas do exercicio que de proxecto de futuro. No ano 2016, despois de estar traballando cos orzamentos do goberno anterior, o goberno do BNG, con minoría neste pleno, presentou unha proposta de orzamentos que foi aprobada na sesión ordinaria do Pleno da Corporación do 28 de xullo, cos votos favorables do propio BNG e do Partido Popular. No 2017 non tivemos orzamentos. O goberno funcionou co orzamento prorrogado do ano anterior, defendendo daquela que esta era unha práctica habitual. Hoxe, pola contra, o conselleiro de Facenda dinos que funcionar con eles prorrogados ten unha serie de perxuicios. No ano 2018 repetiuse a situación vivida 2 anos antes. O goberno volveu a presentar o orzamento en xullo e volveu a contar co respaldo do Partido Popular para aprobalo. No presente 2019, a 5 días para que se celebraran as eleccións municipais, convocaron ao Pleno da Corporación a unha sesión extraordinaria para presentar unha proposta de orzamento. Deixando de lado a falta da máis mínima prudencia democrática que manifesta este feito, cando convocaron aquela sesión sabían perfectamente que o orzamento non sería aprobado. Para que iso acontecera, necesitarían do apoio do PSOE ou, de novo, do Partido Popular. En ningún dos dous grupos se tiña a aspiración de gañar as eleccións e executar o seu propio orzamento lles daría tal apoio. Aínda sabindo isto, vostedes fixeron un uso partidista da institución, cargando de traballo aos servizos técnicos municipais, xa saturados, como se observa nos informes que fan á proposta que hoxe debatemos, e fixérono co único obxectivo de lograr o titular de que Rianxo non tiña orzamentos por culpa da oposición. 5 meses despois de que isto acontecera e a pouco máis de 60 días para que o ano remate, presentan de novo un orzamento para o ano 2019. A estas alturas de ano, por responsabilidade e segundo o establecido na legislación vixente, concretamente no artigo 168 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, tiñamos que ter xa recibido por parte do alcalde o orzamento para o ano 2020, para poder aprobalo antes do 31 de decembro. A máis do incumprimento continuado da norma, o que revela o repaso que veño de facer é unha calamitosa xestión económica e unha práctica absolutamente antidemocrática por parte de quen goberna, e isto é o verdadeiramente relevante da cuestión que estamos a tratar. Esta práctica vímola denunciando xa dende o orzamento do 2016, aprobado en xullo. Porén, pretender aprobar o orzamento en novembro supera todos os seus rexistros. Aínda que tendo en conta que acabamos de comenzar a legislatura e que agora contan con maioría neste pleno, non me atrevería a dicir que non nos sigan sorprendendo. O orzamento é o eixo fundamental de toda a acción política. Nel, a partir dunha previsión dos gastos e dos ingresos, establécense as liñas programáticas que rexerán a acción do goberno durante un exercicio.
Vostedes foronlle dando a volta a isto, renunciaron ao traballo conxunto e ao debate sobre estas liñas programáticas e impugnaron, de facto, as competencias deste pleno. Todo o que aquí propoñemos, debatemos e aprobamos convértese en papel mollado se vostedes de maneira paralela executan unha serie de actuacións que, por suposto, non están consensuadas, mas que tampouco están orzamentadas nin contan cunha asignación de crédito. E cando alcanzan unha débeda elevada, traen aquí unha proposta para que o pleno ratifique a súa desastrosa práctica. Os que sofren as consecuencias da súa nefasta xestión son os autónomos e pequenas empresas que unha vez que fan un traballo para o Consello de Rianxo teñen que agardar até máis de un ano para cobrar. Tamén sofren as consecuencias os rianxeiros e rianxeiras que ven como o seu goberno, no canto de estar falando de investimentos para os vindeiros meses, ten que estar continuamente tratando de cadrar as contas. Un exemplo disto témolo na propia proposta do orzamento para o 2019, con máis de 150.000 euros de gasto comprometido para resolver facturas pendentes de traballos realizados no 2018. Hai que lembrar tamén que na última sesión ordinaria do Pleno trouxeron máis de medio millón de euros en facturas pendentes de pagar por traballos feitos fai máis de un ano atrás. Non conten co apoio do Rianxo en Común para esta desfeita. O que nos sorprende é que sí conten co respaldo do Partido Socialista. Nos últimos anos, a súa voceira, agora tenente alcalde, ten compartido con nós a denuncia desta falta de disciplina orzamentaria. Ademais, gustaríanos que explicara os motivos que levan ao seu grupo a dar respaldo, se é que o dá, á proposta de orzamentos que, como sinala o alcalde no seu informe e tamén como sinala o conselleiro de Facenda en súa exposición, é prácticamente igual á que o Grupo Socialista non quixo apoiar en maio. Para rematar, queríalles lembrar que o ano pasado adquiriron o compromiso de que as cantidades transferidas a asociacións, clubs, etc. se farían por concorrencia competitiva, mas non o fixeron. Dende Rianxo en Común vímoslo dicindo nos últimos anos, e tamén o fai a interventora, que se deben abandonar dunha vez por todas a tendencia a asignar estas cantidades con aleatoriedade. Sen dúbida que nós poderemos apoiar que se transfiran esas cantidades, ou mesmo que se incrementen, mas facelo a dedo, sin criterios preestablecidos e publicados, non o compartimos de ninguna maneira. Gracias. En principio vamos a supoñer que non. Vamos a decir que non, porque debido ao corto espacio de tempo do que dispuñemos para estudiar todo o tocho de folios dos que nos largou o compañeiro Tobías, é difícil, debido tamén ás tarefas que temos todos os días, estudiarlos en condicións e saber a desviación de riesgo que podemos actuar, que podemos facer. Vemos, evidentemente, que hai un incremento, un desvío de casi un 20% respecto aos presupostos de 2018. Como ben dixo Tobías, señor Tobías, sobre 2 millóns de euros. Consideramos que é unha cantidad bastante importante para absorberla. Hai partidas que están nos presupostos tal cual en gastos, o gasto do crédito do Pazo de Rianxiño 1.600.000 euros, máis 3 partidas de deudas pendentes ca Diputación de 200, máis 187.000, que dependen tamén do crédito que se pedeu para as luminarias, fai un total de 2.400.000 euros. Si se poden absorber, me parece que sería maravilloso, pero personalmente dudo. Consideramos tamén, como dixo o señor Bustelo, que o moi curto espazo de tempo, debido a que o ano remata dentro de un mes e medio escaso, 2 meses, para levar isto a cambio. Preferiríamos, en concreto, que se empezaran xa a traballar os presupostos do 2020 para poder estudiarse en condicións en tempo real. Por tanto, nós vamos a votar que non. Gracias. Sabemos, todo o mundo sabe que realmente son épocas de, ao mellor, estar preparando o 2020 nese debate, porque temos que dicir a xente que realmente o debate dos orzamentos é o máis importante, se cabe, de calquera corporación anualmente. Que é unha proposta estimativa, porque basaste nunha estimación de gastos que vas a facer, basada nunha estimación de ingresos que vas a recibir, e iso é co que vas a vivir durante o ano.
A razón por que vamos a apoiar agora é que, a pesar de que debíamos de estar, como dixen, xa elaborando, e temos que empezar xa no 2020, por razóns técnicas demostrado que é necesario e que hai determinadas estructuras que están recollidas neste orzamento que non o tiña recollido o orzamento do que estábamos, prorrogado 2018, para facer fronte a uns gastos que son obrigados ou que temos que intentar facelo, pagalos, pois entonces vamos a apoiar. Sigo dicindo que é importante e temos que intentar cadrar e ir en plazo con cada unha das tareas que temos encomendadas. Eu creo que este traballo debe servirnos para traballar xa na elaboración do 2020, porque máis ou menos a vida que temos que soster e os equipamentos, os servizos van a ser máis ou menos, e aí é onde vamos a debatir, ou teremos que debatir, como dixo Tobías, implicando a toda a corporación, por suposto, pois cousas que estimemos que vamos a facer ou que queremos facer durante o ano 2020. Así que esa é a razón, por cuestións técnicas, e para que se poda facer fronte a determinadas cousas que temos que afrontar, pois vamos a apoialos. Estamos diante da segunda proposta de orzamentos deste ano, como se comentaba, a primeira fallida que foi en maio, por tanto xa houve unha. E, aínda que pareza, ou non se queira comentar, a negociación dos orzamentos de maio comezou moito antes. Comezou desde o momento en que todas as áreas foron desenvolvendo xuntanzas cos membros de toda a oposición, pedíndolle que houbera as súas achegas, ás veces infrutuosamente en algún caso, e en algún caso tamén incorporándoos ou intentándoos incorporar. Pero que a dinámica esa xa foi ao longo de todas as negociacións dos orzamentos no pasado. Di que porque é tarde. Eu creo que decir que porque agora calqueira momento estamos seguros de que non contaríamos con complicidade de algún dos grupos que forman parte da oposición. Porque dá igual, nin en maio, nin en xullo, nin os que veñen agora, nin os que foron con anterioridade. Non está na tardanza ou non tardanza. Ese desde logo, é un argumento pequeno. Podemos dicir que, efectivamente, está nos contidos, que non satisfán. Porque o do tempo, desde logo, non contamos en ningún momento coa súa axuda. Incluso determinados momentos tamén moi importantes, como é a aprobación do plan único, donde se lle pide e donde así que as facemos en tempo, a finais de ano, ou tuvemos tamén a calada por resposta ou non en moitas das cousas, en moitos dos proxectos que se presentaban. Ás veces dá máis apariencia de que se quere dicir ou non, polo mero feito de dicir que non, ou somos oposición, e a santa oposición parece que algúns teñen costume de dicir sempre que non. E esa é a impresión. Para este proxecto de orzamento, para o de maio, para o anterior ou para anteriores proxectos de desenvolvemento de proxectos importantes para Rianxo, como eran o do plan único, que chegou a xestionar en algún momento perto de 1 millón de euros de investimento. E a resposta foi non. Como a resposta foi non, cando falamos de investimentos nos colexios, nas escolas do colexio, tamén foi non. É dicir, pretender que sexa o tempo único exclusivamente e que chegastes tarde, non está aí. Están outras cousas que teñen que ver, igual con concepcións de como entendemos este asunto. Porque decir que non hai cartos para desenvolvemento rural, cando para nós, e o digo, é a nosa concepción, por exemplo, e todos nas eleccións levábamos na boca o argumento de que o saneamento integral do Concello. Para nós, desenvolvemento tamén é levar o saneamento e o abastecemento ao conxunto das parroquias do rural. Por iso é sorprendente que digan que non hai para desenvolvemento rural cando estes orzamentos recollen 600.000 euros, máis de 600.000 euros para desenvolvemento rural, de algo fundamental para o desenvolvemento rural, como é que todas as parroquias teñan un nivel de servizos acorde co que merecen. Entón, aquí está Foxacos, está Lustres, que están executando obra, está Burés, que acabamos de aprobar a modificación, está o primeiro tramo de Pousada, ou hai tramos menores nas Miráns, ou en Somoza, ou en Isorna, que se fixo antes de que viñeran as obras da Deputación. Son obras que levan o que conducen cara ao saneamento integral, moitas delas con saneamento, algunha delas só o que é o saneamento e non o abastecemento. Pero decir que hai unha cantidad exigua cando se repasan o anexo de investimentos, se hai 600.000 euros para saneamentos, a ver, que entendemos por desenvolvemento integral? Non levar o saneamento?
Podemos construir un desenvolvemento integral das parroquias sin incluir partidas do saneamento ou servizos básicos? Eu creo que non. Un dos piares ten que ser o saneamento, a igualdade de recursos, a igualdade de servizos da cidadanía do rural da vila. E o saneamento é un piar fundamental, como é tamén o das escolas, ou é a da educación, ou é determinados servizos que terán que ir chegando. Dicir que non se quere saneamento rural cando estas contas integran 1 millón de euros para cambiar as luminarias e basicamente é quen as van ver en as parroquias, 1 millón de euros para cambialas, e onde se van cambiar cerca de 3.000 e pico luminarias, e case que todas elas na súa integridade son precisamente para as parroquias, para todas, e os cadros de mando que está inherente a ese proxecto, claro, decir, vale, pois acabo de sumar 600.000 de saneamento, máis 1 millón de cambio de luminarias que van íntegramente para o rural, e se di que eso non é para desenvolvemento rural. Home, pois, será que entendemos unha cousa absolutamente diferente, pero negar esta realidade igual non é no apartado de gastos xenerais onde temos que buscar a partida de desenvolvemento rural, igual onde hai que buscala na partida de investimentos, na partida de realidades, na partida das cousas que se van facer. E xa digo, son 600.000 de saneamento neste proxecto que agora queremos que se diga que sí, máis 1 millón en luminarias. Pero tamén está a consolidación do servizo de limpeza viaria que chega a todas as parroquias, ou a instalación dos puntos wifi que tamén chega a todas as parroquias, ou determinados asfaltados, algún xa executados o Mozaleiro, ou de Campelo Cerqueiras, que moitas veces o pedimos aquí e o pedimos en conxunto, e vai no PEIN, no Programa de Desenvolvemento Rural, e está aquí. Entón, claro, que queda? Unha vez non hai investimentos, pois igual unha idea ou un taller ou algo así, pero investimentos directos para o desenvolvemento rural están aquí como estes que acabamos de facer. Estes orzamentos tamén teñen proxectos fundamentais que son importantes para todos. Falábamos antes, no mes de maio, despois de que non se aprobaron estes orzamentos, fomos pagar o Pazo de Rianxiño, fomos adquirir o Pazo de Rianxiño a finais de maio. Agora hai que devolver ese diñeiro. Agora hai que pediuse un crédito que aprobamos todos por unanimidade aquí, como foi a adquisición que se aprobou por unanimidade, e agora compre pagalo. Caraina, se decimos non os orzamentos onde vai a cantidade para poder devolver iso, pois, bueno, mal negocio se fai. Pero que tamén van as vivendas dos mestres, outro bloque de 4. Vai un ascensor, falábamos antes, e dicían, achacaban de que non usábamos partidas para accesibilidade. É que temos unha idea. Para ustedes só a accesibilidade é reparar ou facer unha obra en aceira. Para mí a accesibilidade é montar un ascensor nun edificio como é o da clínica do ISM que non ten ascensor. Para min é resolver un problema de accesibilidade. Os proxectos novos fanse con accesibilidade, fanse con ascensor, como é o das vivendas dos mestres, que non o tiña e agora o ten. O clínica do ISM non o tiña e agora o ten. É dicir que se fan e se actúa en determinadas obras para que incorporen xa problemas de accesibilidade resoltos. Aquí van tamén temas culturais, como a Casa Municipal de Dieste, melloras no que é o apartado deportivo. É increíble que tamén se critiquen que as actividades de Lecer non teñen ningún peso comparado con estas cantidades que acabamos de falar de investimento. As cantidades de Lecer, ademais de fundamentáveis para moitas cousas, non se entendería, falamos de desenvolvemento comercial, imaginen que de repente nin festa da xouba, nin festa do Mesillón, nin actividades deportivas no verán, nin actividades culturais no verán, nin feira do libro, que suspendéramos todo iso. Ustedes serían os primeiros en vir a dicir de a ver por que suprimimos tanta cultura, porque son fundamentais para manter un tono no verán de Rianxo, para a cidadanía de Rianxo, de ilusión para tirar para diante disto, porque senón, efectivamente, Rianxo morre, claro que morre, e as únicas agarradeiras que temos é seguir sostendo moita desta actividade que é a que queda. Que hai que facer máis, seguro, pero estas son absolutamente fundamentais. Nos investimentos, polo tanto, están incluídos, e de aí ese desfase de 2 millóns, ou desa, máis que desfase, diría diferenza. Hai 2 millóns con respecto aos últimos orzamentos, porque están aí incorporados
o necesario para facer fronte ao pago de Rianxiño e o necesario para facer frente ao cambio de luminarias. Así saen prácticamente 4 millóns de investimento. 980.000 deses 4 millóns son do Estado, 720.000 son da Diputación a través do Plan Único e son 525.000 do Concello directamente dos orzamentos. E para chegar aos 4 millóns temos aproximadamente 1.800.000 que é a débeda que hai neste momento de préstamo. E que sabíamos, éramos conscientes de que íbamos chegar a ese umbral porque hai que pagar Rianxiño. Agora vamos intentar recoller os compromisos. Deputación, 300.000 que nos dixo que iba a dar para isto e que ratificou nunha xuntanza que tivemos recentemente que nos ia dar. E tamén a chamada á Xunta de Galiza a ver que incorpora a esta actuación e se nos permite inserirnos na rede pública de centros de día e do Consello do Benestar. A proposta é unha proposta, como decía, non había ninguna necesidade. Esperamos 2 meses máis, pero quen o paga ao final, efectivamente, é a xente que fixo traballos. Outra cousa sería, se en maio se tiveran aprobado, pero nós non queremos agardar 1 mes, 2 meses, 3 meses a traelos outra vez. Somos conscientes, pois, efectivamente, agora, pois hasta dá, en algún caso, moito que pensar. Non o faríamos se non tuveramos, e foi interpelado os servizos técnicos e xurídicos deste Concello en varias ocasións, se era mellor ou non. E así foron preguntados, porque non había necesidade de pasar este momento dos orzamentos. Nos sentábamos e agardábamos que pasaran uns meses. Por prudencia, consultóuselle, e o informe que dan, a idea é que isto vai mellorar a liquidez, que salvará do bloqueo, que permitirá que adiantemos, que non repercuta no orzamento do ano que ven moito desto que está sobre a mesa, pero, sobre todo, o que hai é moitos compromisos con investimentos que para nós son irrenunciables e que queremos acudir a eles. E falaba antes do tema do saneamento, etc., etc. Para nós fundamental, porque así tamén nos comprometemos, e eu creía que era un acordo de todos, porque a todos nos escoitamos nos debates dicindo que efectivamente había que apostar polo saneamento integral como un piar fundamental do desenvolvemento. Nós vámoslo facer como co centro de día. E efectivamente, que hai que chamar a seguir traballando e que o seguinte proxecto chegue, pois efectivamente hai que traballar nel, pero non imos renunciar a que, en base a un informe técnico, poidamos facer actuacións de aquí a finais de ano que son importantes para os provedores, que son importantes para as empresas e que son importantes para a ciudadanía, que é o que aparece aquí. Básicamente iso. Renunciar a iso, para nós, sería unha actuación grave. E iso sí que a mí me parecería ridículo, que nos estuéramos 2 ou 3 meses máis parando, mirando uns aos outros, porque hai que facer as cousas concretas e hai que facer tamén as actuacións concretas. E eu creo que este proxecto recolle moitos investimentos concretos, así hasta completar eses 4 millóns fundamentais. É fundamental resolver esta situación. Concordo coa reflexión que facía, honesta desde os servizos de Facenda, de que temos moitísimos aspectos mellorables. Moitísimos. Efectivamente, a nós nos gustaría estar en xaneiro presentando un proxecto de orzamentos. Pero, insisto, non é o mes, non é o tempo o que marca o si se apoia ou non. O que estou marcando até o de agora foi outro tipo de actuacións, pois outro tipo de motivacións políticas totalmente lexítimas. Cada quen, efectivamente, denigra ao Concello cada vez que pode, ao grupo de goberno, e apoia cando está. Ese entra dentro do traballo político, pero non nos pidan a nós que renunciemos a facer o que podemos. E, sobre todo, que esta é a segunda vez que os traemos, e xa digo, por responsabilidade, é unha proposta técnica, é unha proposta baseada no que xa hai, efectivamente, pero contén actividade e contén investimentos absolutamente fundamentais e que, de ninguna maneira, por nós, non vai quedar que se poidan afrontar ou facer fronte a estes proxectos que son absolutamente necesarios para a ciudadanía. Como están aí, e están en fase algúns de licitación, outros en fase de execución, para nós era importantísimo que aí estuveran e non aplazar sine día ou ano que ven a cousa. E convidamos outra vez, efectivamente, xa tuvemos unha maneira de traballar estes anos, unhas xuntanzas previas, moitas, por áreas, moitas, e ao chegar o que hai que concretar tamén. Tampouco pode ser que nesta dinámica ao final parece que teñamos que facer
só o que queren os demais e non pode haber medidas que propoña o grupo de goberno. Iso non pode ser así tampouco. E ás veces hai que concretar. E eu entendo que, efectivamente, pois igual en maio non era o momento apropiado, pero podía serlo tamén, pensando tamén, porque un orzamento, e vemos tamén exemplos como o goberno do PSOE no Estado tivo que traballar cun orzamento que aprobou o Partido Popular, e aínda que tuveron que tragar con el, foi mellor. Pois iso igual tamén pasaba aquí. Un orzamento, aínda que aprobado en extremis polo BNG, igual era mellor a fin de ano que estar sin orzamento. E non se quixo. Por outras razóns, vale? Pois temos expectativas claras de goberno, efectivamente, pois dicimos que non, pero non se escude niso, que xa houve nons a moitas propostas anteriores en varios ámbitos e houve tamén que non. Entón, non pecharse aí, sobre todo, pois tamén igual temos que debater o que é desenvolvemento rural, porque para nós pasa por piares como é a educación, como é o saneamento integral ou como son actuacións do tipo que estábamos falando que son desenvolvemento rural ao noso entender, e se non, pois teremos que discutilo a ver onde está, e con cousas concretas que como se confeccionan tamén os orzamentos e non ás veces con temas máis filosóficos ou de índole política que ás veces ao final hai que chegar á partida, ao final tamén hai que decir de onde se saca, o demais decir, bueno, pois non queremos que fagades cambio de luminarias, falabades tamén que se me esquecía de que estamos falando de cambio climático. O proxecto de luminarias, sábeno, forma parte do cambio de estrategias de cambio climático, reduce non só a factura, sino que tamén reduce o CO2 que se manda. É dicir, se falamos tamén de ambientalismo, se falamos tamén de reducción do consumo de anhídrido carbónico á atmósfera, esta é unha medida absolutamente directa, porque ten uns obxectivos absolutamente claros no económico, pero tamén no ambiental. Entón, é unha medida absolutamente importante, financiada, ademais, pola Unión Europea a través do Ministerio de Enerxía, que pon no cambio das luminarias e no cambio do alumado público unha das claves, unha das estrategias do cambio climático. Entón, por obedecer esa estrategia, por creernos que, efectivamente, cambiando as luminarias, imos reducir o consumo de enerxía e o que enviamos á atmósfera, non pretendamos disfrazar iso. Non pretendamos disfrazar. Que hai máis cousas, seguramente. Pois haberá que fomentar, quitar os máis eucaliptos das parcelas municipais, teremos que colaborar e falar de colaborar con asociacións ou comuneiros para desenvolver un proxecto máis global a nivel de concello, co que estamos colaborando con algunhas organizacións, prácticamente toda a organización, toda a asociación que ven ao concello, sexa de deportes, de cultura, comuneiros, etc., marcha convencida de que se lles atende. Esa é a realidade. Entender que decir que é a dedo, non é a dedo, pero é a dedo do que moitas veces son eles o que nos piden. Marchan prácticamente co 100% do que nos piden, a maioría delas, se non todas. Entón, teñen espacios nosos do Concello, quero dicir que non hai unha boa relación coas asociacións. Eu non creo que se estea vivindo nunha idea diferente diso. Que hai que chegar ao horizonte de ter as subvencións para algunha, igual é peor. Para algunhas, igual é peor. Porque se presentan unha concurrencia competitiva, pois, ás veces, pois, asociacións minoritarias pois non consiguen recursos como os que consiguen a día de hoxe, que se priman actividades pois, deportivas ou no mar, non? Pois igual nos veríamos con sorpresas e ter que introducir determinados elementos de corrección das subvencións, non? E tal como está ahora, efectivamente hai un marco do que a mí non me consta casi nin a mínima queixa. Non digo total porque non me gusta, sempre hai un espazo para a dúbida, pero a maioría manifestan estar contentas co recursos que se lles poñen a súa disposición desde o Concello, non? Que hai que chegar a subvencións obxectivas, ben, pero tamén nese momento tamén nos sentaremos falar porque seguramente algunha se encontre nunha situación diferente. Por lo tanto, este é un proxecto que xa digo, chega continuidade dun proxecto que xa se levou en maio, que xa non foi apoiado, e con el se ven, por razóns estrictamente técnicas, e así quero concluir, de que contribuirá, e non son palabras miñas, sino son a partir dos informes recibidos, do contraste desta opinión cos servizos técnicos e xurídicos do Concello, que son beneficiosos, que é beneficioso aínda que esteamos tarde.
Se fora por política, se fora por oportunidade de leválos e non, seguramente non nos traeríamos, porque somos conscientes de que veñen tarde. Só nos move que haxa un componente positivo en aprobalos a estas alturas por todas as cuestións que acabamos de poñer sobre a mesa e dicir, por miña parte, máis nada. Abrimos un segundo turno, se lles parece. Non sei se... Sí, simplemente por matizar un par de cuestións. Insiste vostede en que foron os servizos técnicos os que recomendan traer esta partida. Tamén son os servizos técnicos os que recomendan corrixir esa atitude de non entrar na concorrencia competitiva. Por tanto, tamén nese aspecto lle deberían vostedes facer caso. Tamén din os servizos técnicos que non é o seu traballo facer o orçamento, ou din que están saturados e que ao mellor a proposta de Maio non era convinte levala naquela época sabendo que non iba a sair adiante. Entón, sería convinte nos servizos técnicos telos en conta sempre o que din. Outra cousa, noto que intenta, ou non sei se intencionadamente ou por error, dar a entender que nós, ou por culpa nosa, non saiu adiante o orzamento de Maio. Nós daquela estivémonos, aínda que votáramos a favor, tampouco non iba a sair adiante porque os números non daban. En todo caso, esa responsabilidade deben buscala no que agora é o seu socio de goberno e pedirlle a eles esa responsabilidade de denigrar o goberno que intenta poñer en riba nosa, que daquela éramos o grupo máis pequeno da corporación. E insiste tamén vostede en que era necesario traelo porque os servizos técnicos o recomendaron. Dicía antes o Conselleiro de Facenda que non se podía traballar con eles prorrogados. No 2017 traballaron con eles prorrogados. Defendeuno aquí a capa e espada dicindo ou facendo alusións a un alcalde da Costa da Morte que funcionou non sei cantos anos cun orzamento prorrogado que era o máis normal do mundo. Agora, cando a cousa cambiamos o discurso, é fundamental non traballar con orzamentos prorrogados a pesar de que xa vai máis de un ano traballando con eles. E para acabar, porque tamén nos debates do 2016 no do 2018 escoitamos a mesma cuestión sobre as negociacións previas, sobre que non hai aporte de propostas ou non sei moi ben a que se refire. Nós, nestes 4 anos que levamos, ou 4 e pico que levamos no pleno, presentamos, coido que algo máis de 60 mocións. Moitas delas aprobadas por unanimidade, pero coido que a maioría delas, algún ou dúas, non contaron co apoio do BNG e do PSOE. Todas esas mocións están, a maioría delas sin executar, están abertas a ser incorporadas a calquer proxecto de orzamento. Como dixen na miña exposición, vemos que os acordos aquí que se toman non se executan e vemos que non se fai un esforzo por facelo. E vemos que paralelamente van executando outros gastos, outras actuacións e agora traenos aquí unha proposta para que nós lle poñamos o sello. Por tanto, non sei que negociacións quere terse que o que aquí debatimos cada último xoves de mes non se ten en conta. Nada máis. Empezando por este último, eu refírome e digo que efectivamente no ano 2017 non se trouxo, pero no 2016 se trouxeron, no 2018 trouxeronse e sempre hai un certo grau de non apoio pola súa parte, como eu mencionei no antes, tamén os plans de obras da Diputación. E máis, tamén lle digo que unha das poucas propostas concretas que se fixeron, como é incluir unha partida para resolver temas de accesibilidade, sí que se incluíron en dúas ocasións e ningunha conseguiron que ao final cambiaran. Entón, non cambiaron o voto e se incluíron por 2 anos seguidos. Evidentemente non esperan que sigamos cunha terceira, sobre todo cando o que comentaba antes. Ustedes entenden solo facer unha reparación en aceiras ou cambiar a aceira é o que chaman cambio e non están dispostos a recoñecer que poñer un ascensor nun local dos maiores é resolver un problema de accesibilidade ou facer unha rampa para o xulgado pois que sexa tamén resolver un problema de accesibilidade ou que poñer un ascensor que nos demandan os mariñeiros, as mariscadoras ou a xente do mar no ISM que non é resolver un problema de accesibilidade. E que esas son obras de accesibilidade, pero eso non computan, porque ustedes solo
non sei, nunca nos manifestan que eso sexa. É de verdade, é certo. E é resolver problemas de accesibilidade. Comentamos, tamén hai diferencias sustanciais. Igual no 2017 non había proxectos tan ambiciosos como os que temos agora sobre a mesa. No 2017 era unha quimera poder aspirar a comprar o Pazo de Rianxiña. Era unha quimera. Foi despois, e agora está sobre a mesa, e agora hai que pagalo. Por iso tamén varían. Ás veces as cousas non vale o que poñemos un ano. Orzamentos prorrogados non só un de Costa da Morte. Así. Entre outros, gobernos da propia Marea, que, por unhas circunstancias ou outras, pois tamén non se deron aprobado, porque faltaron os apoios necesarios, pois porque o bloque estábamos na oposición e igual lle votamos en contra, poucas, pero tamén hai exemplos. E hai moitos concellos, moitos, algún de todos os signos, que ademais o temos falado. Ourense casi estivo os 4 anos sin ter un orzamento novo, co goberno do Partido Popular. E algún do BNG, pois seguro que tamén estaba. Quero dicir que, cando intento decir que é común, non quero dicir que sexa o mellor. E tamén depende das circunstancias. Pero que tamén, o que intento decir é que tamén hai maneiras de traballar sin iso. Tamén hai maneiras. E, efectivamente, para salvar precisamente os bloqueos que nos encontramos en moitas ocasións. Por iso, sigo dicindo, e non é escudarse no apoio dos servizos técnicos, porque a nada que nos dixeran non nos levar é tontería, porque nada do que ides poñer ali vai servir. Se nos din así, evidentemente non se traen. Pero a reflexión é contraria, é de que poden ser útiles aínda que sexe este tempo. Para nos vale. E é por iso que se traen aquí para a súa aprobación. E sobre todo porque, ademais, xa digo, hai proxectos importantes que están en fase de licitación e non quero de ninguna maneira que poidan perigar ou dilatarse no tempo porque haxa un problema orzamentario. Daí que se aposte por traelos. Unha proposta, xa digo, e insisto nese carácter técnico, non moi diferente da do mes de maio, pero que, polo menos, permite situar sobre a mesa cerca de 4 millóns de investimentos que eu creo que son absolutamente fundamentais e resolver compromisos que hai adquiridos coa cidadanía e incluso coas entidades bancarias para comenzar a devolver o que compramos no seu momento. Ben, nada, dito isto, pasamos a votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Quedaría aprobado cos votos de Cidadáns, PSOE e BNG. Ben, pasamos ao seguinte punto de orde do día, que entramos no apartado de mocións. Antes de entrar neles... Primeiro entranse, votanse e despois advirto. Bueno, vale, pois... Vale, queda aclarado, vamos debater as mocións e despois vai haber unha... Antes do debate vai haber unha advertencia por parte da secretaria en funcións, pero que recolle unhas notas xurídicas que deixou a secretaria, bueno, non sei como chamar, a ordinaria, a secretaria titular, correcto. Ben, pasamos á primeira, que sería a moción de declaración de apoio aos dirixentes cataláns presos. Ten a palabra, bueno, vamos votar a urxencia, votos a favor da urxencia. Pasaría a, bueno, votos en contra. Recollo voto en contra a urxencia. Ti tamén? Do Partido Popular e unha concelleira do BNG. Debatémoslo. Sí, voume limitar simplemente a ler a declaración que propoñemos, que por cuestións de democracia e de humanidade creo que pode ser respaldada por todos os aquí presentes. Estamos diante dunha sentenza agardada, inxusta, que demostra a incapacidade por parte dos partidos maioritarios do Estado español, nomeadamente daqueles que veñen gobernando nos últimos anos, de abrir as portas ao diálogo. Un diálogo que para ser efectivo, debe ir alén das palabras, permitindo a posta en marcha de calquera proxecto político, materializable sempre cando dispoña de apoio cidadá.
Con esta sentenza, que suma un século de cárcere para os dirixentes independentistas cataláns, queda constatado que no actual marco xurídico-político do Estado español non se poden materializar todos os proxectos políticos, aínda que sumen maiorías sociais e electorais. A sentenza entra dentro dunha estrategia para establecer un marco de excepcionalidade xurídica que neste caso atravesa ao independentismo catalán, pero que mañá podería estenderse a outros movementos en calquera parte do Estado. Ante a materialización deste retroceso democrático, precisamos sumar vontades, no inmediato, para blindar dereitos sociais e civis recollidos mesmo no actual marco xurídico-político. Vivimos unha erosión dos dereitos de todos. En democracia, todos debemos poder expresarnos libremente. En democracia, as institucións deben servir para resolver conflitos, non para alongalos. Así pois, o Consello de Rianxo fai un chamamento a construir escenarios que contribuyan ao diálogo, sen marcos, respetuosos cos dereitos de autodeterminación dos povos, e demanda a posta en liberdade de todos os presos e presas políticos condenados por cumprir coa vontade popular de romper co réxime xurídico político establecido. Nada máis. A palabra ao señor alcalde. Sí. A este respecto, o Pleno do Concello arrógase unha competencia non atribuída ao mesmo, expresada no artigo 22 da Lei de Bases de Réxime Local. Debendo lembrar que as competencias do Pleno do Concello son taxadas, correspondendo ao señor alcalde de forma residual e por aplicación as previstas no artigo 21.1s. As non atribuídas expresamente por norma a ningún órgano municipal. E non se está a adoptar un acordo sobre materias de competencia plenaria, xa que en todo caso solicítase a adopción dunha medida que non entra no ámbito de execución do Concello, polo cual avísase da ilegalidade da adopción do acordo. Ten a palabra o señor alcalde. Ben, pasamos, ten a palabra a voceira de Cidadáns. Eu votarei en contra. Para min, todo aquel que vaya en contra do Estado español está incurrindo nun delito. Ben, Partido Popular. Respecto ao que diu o señor Bustelo, gostaria de aclarar unha cousa. Humanidade, desde o meu punto de vista, ou desde o punto de vista dunha xente determinada, é cando un pai, en concreto, ten que recurrir a robar unha galiña para darlle comer aos fillos, e lle caen 4 anos de prisión, e outros señoritos, os chamalos así, non fan conta das advertencias que lle fai o dereito. Democracia é isto mismo, é aguantar. Non aguantar, porque se ti tes da mesma forma o mesmo dereito que toda a xente, non tes a cuestión de que tes o coche na calle e que che vayan a prender lume para protestar por uns determinadas cuestións. Nós pensamos, eu en concreto penso, que sea moito mellor que xa os políticos, e con elo falo de todos, empecen xa a ter en conta que facer a súa boa vontade, sin respetar os dereitos de toda a xente que ten ao lado, é o que non debe pasar. E se teñen que pagar co cárcere, que paguen co cárcere, porque non están exentos tamén delo, porque non son ciudadanos de primeira calidade. E se teñen que facer, que o fagan. E a democracia tamén representa, se usted non cree en eso, que penso que sí, porque senón non estaría aquí, o seu partido está tamén ejercendo o seu dereito a expresión. Se lle respeta igual, non? Pero desde o momento que xa ven advertindo ao Tribunal Constitucional ou polo menos as normas polos que nos riximos todos aquí, e non respetan esas normas, o normal que están infringindo a lei. Se infrinxen a lei, tens que pagalo. Da mesma que forma que o pai que ten que robar a galiña para darlle comer aos fillos, ten que pagar unha cárcel. Cando eu vexo, por exemplo, non o vexo normal. Nós votamos que non. Partido Socialista. Nós podemos estar de acordo que no seu momento non se agotaron as vías do diálogo, pero parecenos que se as reglas hai que cambialas, hai que cambialas das maneiras que están articuladas. Estamos de acordo cando decides aquí que en democracia as institucións deben de servir para resolver conflitos, non para alongalos, nin para ver agora onde vamos a chegar para resolvelo. Entonces, nós vamos a absternos. A ver, efectivamente estamos tratando un asunto que é, ou eu entendo que é doroso, non? Que causa sufrimento e que causa moita dor por traballos e por decisións que son políticas e por un traballo político. Eu creo que nun Estado
que se proclama un Estado democrático, un Estado de dereito, un Estado libre, por decisións políticas ninguén deberá estar na cadea. Non? Entón, estamos nunha situación contradictoria e á vez que causa moita dor. Efectivamente, que a administración do Estado español, no lugar de intentar dialogar, preferiu que os suíces resolveran este problema, que é un problema político, e efectivamente, as solucións judiciais a un problema que é político non resolve o que é o problema en sí. Os suíces efectivamente aplican unhas leis e as consecuencias das leis, pero o problema do que estamos tratando é un problema político e é un problema de que hai un pobo que está, ou unha parte importante ou significativa dese pobo, que está pedindo unha serie de medidas de carácter político que eu creo que deben ser cando menos escoitadas, atendidas e mirar a ver que é o que se pode facer. Hai unha serie de aspectos ao redor desto que é o que está un pouco no fondo da cuestión, e é que unha determinada estrutura do Estado, esa determinada estrutura é o mellor posible, polo tanto non se pode cambiar. E eu solo reflexionar que esa estrutura do Estado, que é o Estado que ten o seu centro en Madrid, pois a nós, os indicadores todos están nos dando a baixa, tanto en demografía, índices demográficos, en índices económicos. O sea, a consecuencia desta estrutura para nós, polo menos, non está sendo positiva, desde todos os índices e despois na execución política. É dicir, as estruturas políticas non garanten que os povos teñan unha vida mellor. A nós, en concreto, as decisións que podan tomar no pobo de Cataluña non nos van a afectar, vai nos afectar moito máis, por exemplo, a decisión que se están tomando a respecto dos aranceis ao viño. Eso sí que nos afecta bastante máis que o pobo catalán queira xestionarse de outra maneira e queira gobernarse de outra maneira. Entón, esas argumentos falaces de decir que se nos organizamos de outra maneira vai ser moito peor, non. Que a maneira que nos estamos organizando a nivel político a nós non nos está indo ben. Non quere dicir cal é a mellor, pero eso non o garante. Non o garante tampouco desde o punto de vista, pois, por exemplo, do aproveitamento enerxético. O sea que nós somos, por poñer un exemplo, e con toda esta estrutura de Estado, nós somos un pobo que está xerando un montón de enerxía e temos a enerxía máis cara do país. Esa estrutura que ten ese centro en Madrid está nos axudando? Non nos está axudando. E nós podemos decir que non nos está axudando? Pois creo que debemos poder decilo. E debemos ir á cadea por eso? Pois eu creo que non. Eu creo que non debemos ir á cadea por decir esa estrutura política non é adecuada, nin é a que mellor favorece e cando menos debe discutirse e debe falarse dela. De todas maneiras, nós apoiamos o sentido da moción sin duda, porque ademais, como dicía antes, estamos nunha situación que é moi dolorosa por un traballo que se está facendo que eu creo que non ten ningún tipo de merecemento de castigo penal e carcelario. De todas maneiras, nós, como representantes dunha corporación e dunha administración, tampouco creo que sexa oportuno que nos valoremos ou ensuiciemos as actuacións doutra administración, neste caso a Administración de Xustiza. As decisións, pois posiblemente son moi rigurosas, posiblemente podamos estar en desacordo con elas, pero a calificación de que son injustas eu creo que non é correcta. Os xuíces actuaron conforme a unha norma, posiblemente optaron pola forma máis rigurosa, pero posiblemente sexa respetando esa norma, polo cal nós, desde o BNG, apoiamos a moción
pero pedimos que esta calificación que se fai da decisión da Administración de Xusticia de insusta que se suprima, porque non creo que debamos nós valorar a propia decisión da Administración de Xustiza. E nada máis, nós imos a apoiar a moción. Eu quería facer fincapé na chamada ao diálogo entre as partes, para nós fundamental, no tema da resolución pacífica dos conflitos, para nós é fundamental. Tamén quero facer unha declaración, pero sí estou un pouco preocupado pola... Que? Polo escrito que nos manda a secretaria, no sentido de que, senso estricto, prácticamente aquí só poderíamos estar falando de camiños e pouco máis dentro das nosas cousas, e non falar de cousas que son importantes e que foi, se se repasa a historia plenaria do Concello de Rianxo, e imagino que moitos outros máis plenos, hai declaracións de todo o tipo desde o ano que se instauraron os concellos democráticos. Entón, eu creo que frente a esa opinión reducionista do debate, eu creo que se poden dar debates ricos, ás veces diversos, ás veces vanse motivar, como creo que hasta vai ser o caso hoxe, de que dentro das propias formacións non teñamos unanimidade, pero que esa foi a historia dos plenos de Rianxo e desta corporación desde un comezo, onde se debatía pois de todo e se instou de todo, sempre conscientes do percorrido que teñen as nosas votacións, que poden acabar nun queixón en algún ministerio de Madrid ou de Compostela, pero que se foi un pouco tamén o sentido do debate. A xente que ten certa veteranía en anos, aquí debateuse de todo. Entón, tamén que tantos anos despois dos concellos haxa un intento de circunscribirnos o que di a lei de bases, conscientes de que as nosas competencias para actuar se enmarcan aí, etc., sí que creo que debater tamén forma parte do que os concellos e o poder local debe facer. Portanto, tamén quería dicir, porque non sei se hai que levantalo algo ou hai, polo que vexo, é simplemente unha advertencia. Lida a advertencia, eu sosteño que, efectivamente, seguiremos, na medida do posible, debatendo sempre aspectos de índole xeral, porque ao final tamén nos afectan. Pois igual temos parientes, ou igual é o marco global das nosas relacións dos povos do Estado, ou haber unha decisión que se poida tomar fora, pois ten repercusión directa como nós. Marcar solo o que ten que ver con nós, que sexa o único que poidamos debater, bueno, eu creo que é demasiado rigor. E de momento a historia do noso Concello, e xa digo, a nada que collades o libro de actas destas sesións desde o ano que se xeraron os primeiros concellos democráticos, veredes que, habendo o mesmo marco normativo que xa ven de lá, pois houbo uns espazos moi ricos para o debate, as mocións, o diálogo e o traballo. E ás veces se van dar casos de que membros dos gobernos votemos en contra, pero temos tamén non podemos ir tamén contra a nosa propia opinión como formación. En ese sentido, defender que poidamos votar, debater, e logo outra cousa será o percorrido que esas mocións poidan ter, ou, en algún caso, hasta o seu percorrido de quedar nun caixón das actas dos gobernos, pero que non se nos quite a posibilidade de falalo e debatelo. Esa é a miña opinión. Por iso quería tamén insistir no tema diálogo como tamén unha ferramenta, porque diálogo é o que se fai nos plenos dos concellos. E dito isto, vamos sometelo a votación. Votos en contra da moción? Abstencións? Votos a favor? Quedaría, bueno, non sei, tío. Sí, digo para saber un pouco e darlle á secretaria o resultado que vai quedar grabado. Entón, claro, a favor da moción son 2 máis 2, 4, 6, 5, 3, 2, 5, 2, 7. Quedaría aprobada cos votos, entendo, non? Se son abstención. Vale, de acordo. Pasaríamos á seguinte moción, que é retirado do anteproxecto de lei da Universidade Privada de Galiza. Fai unha pequena referencia ao contido e despois votamos a urxencia. Non se tratou de retirar. Non, antes votar a urxencia. Non retirar, non iba a retirar. Antes votamos. Que?
Sí, pois votamos a urxencia deste proxecto, anteproxecto de lei da Universidade Privada. Votos a favor? Pase a defendela logo. No, pero a maioría sí. Vale. Sí, vale. Vou falar. A estrategia de recortes, privatización e mercantilización que a Xunta de Galicia ven seguindo nos últimos anos no que respecta ao ensino público galego é notable. Ao inicio do actual curso académico vimos que pretende ir un paso máis aló nesta estrategia e pretenden promover, xunto con a banca, unha universidade privada na nosa comunidade. Isto que vai supoñer? A polarización do ensino universitario galego e a desigualdade no que ten que ver co acceso a unha educación de calidade. A vez que se limita a posta en marcha de novas titulacións dentro do sistema universitario galego, cunha cláusula de estabilidade que máis ben é un dique de contención ao crecemento e a innovación na rede pública, facilítase que no eido privado se poidan crear novas titulacións. Se a isto lle sumamos a capacidade de financiamento que poida ter esa futura universidade privada fronte á pública sometida a estes recortes aos que facía referencia, as consecuencias para o sistema universitario galego poden ser nefastas. Por lo tanto, propoñemos os seguintes acordos. O Pleno da Corporación Municipal de Rianxo insta a Xunta de Galicia a retirar o anteproxecto de lei de recoñecemento da Universidade Privada Universidade Intercontinental de la Empresa. A Corporación Municipal de Rianxo, no caso de ir adiante de bendita universidade privada patrocinada por a banca, acorda clausurar contas, operacións financeiras, etc., coa dita entidade bancaria, ainda que neste aspecto pode ser matizable. Por último, remitir o presente acordo ao presidente da Xunta de Galicia, ao conselleiro de Educación, Universidade e Formación Profesional, así como a todos os grupos parlamentarios do Parlamento Galego. Nada máis. De legalidade, vamos ver, respecto á oportunidade do acordo solicitando á Xunta de Galicia que no ámbito dunha competencia estritamente autonómica se retire un anteproxecto dunha norma corresponde a valoración polo Pleno do Concello. Mais, respecto á parte do acordo onde se decide a cancelación de contas e operacións financeiras cunha entidade bancaria, advírtese, sin prexuicio do mellor criterio que corresponde emitir á Tesoreira Municipal, que as cancelacións dos acordos privados poderían ter consecuencias derivadas dos contratos que a tal fin se teñan suscrito, que deberían de ser analizados previamente a adopción de calquer acordo desta natureza. Así mesmo, insístese en que a citada parte do acordo non é unha competencia que corresponda ao Pleno, ao non ser que as operacións foran concretadas polo mesmo. Entonces, ten a palabra a voceira de Cidadáns. Eu voume abster, porque simplemente non lle atopo lógica a esta moción. Vale. Partido Popular. Abstémonos tamén. Partido Socialista. Nós, por suposto, estamos de acordo en cando decides que decididamente os fondos públicos teñen que ir para unha educación pública de calidade. Bueno, se retira o segundo punto, porque nos parece que o punto ese é un pouco conflictivo, estamos de acordo coa secretaria, pois se retira o segundo punto, pois votaríamos a favor. Nos concordamos co que nos está advertindo a secretaria de que o segundo punto supón a toma dunhas decisións que non están valoradas desde os servizos económicos nin dende ningún outro aspecto e que previsiblemente causen persuizos á administración local. Entón, nós co punto primeiro e co punto terceiro, estamos de acordo. Co punto segundo o que pedimos é que se retire. Nada máis. Moitas gracias. Non sei se accede a retiralo. Sí, aceptamos retirar o punto segundo que di a Corporación Municipal de Rianxo no caso de ir adiante de bendita universidade privada patrocinada por a banca, acorda clausurar contas, operacións financeiras, etc., coa dita entidade bancaria. Por tanto, non fai falta
Non sei se teño que volver a ler os acordos que quedarían, pero sería o punto primeiro e o punto 3. De acordo. Pois votos en contra, abstencións, votos a favor, quedaría aprobada os votos. Rianxo en Común, PSOE e BNG. Ben, a última moción é... Non, penúltima. É relativa a declaración do río Té como espazo natural de interese local. Votos a favor da urxencia. Primeiro vai a outra, do punto da orde do primeiro. Esta é unha plataforma dos dereitos nacionais de Galicia, Vía Galega, unha campaña sobre o drama social e nacional que supón a migración para o noso povo. E presenta unha moción para ser debatida no pleno do Concello. Creo que non hai nada que diga a secretaria desta, non? Non, non? No, de momento non. Ben, entón pasamos a votar a urxencia e, se vos parece, defendería eu como os textos. Entón, votos a favor da urxencia. Aprobas a urxencia coa voto contrario ou abstención? Abstención do Partido Popular. Ben, fai unha reflexión esta moción de Vía Galega, este colectivo, sobre a emigración, unha serie de referencias ao poema Para Habana de Rosalía de Castro, Cantares Gallegos, e fai a referencia de Rosalía e Para Habana por naquel momento no que cantaba Rosalía, a poboación ia diminuindo cada vez máis pola emigración do noso país. De ser un país cunha porcentaxe de poboación importante, progresivamente ia perdendo peso no conxunto do Estado español. Esta realidade da emigración, esa condición periférica e subordinada da economía, a destrucción da base productiva, precariedade e a ausencia de políticas de igualdade, fomento e conciliación estaría na base do debalo demográfico. Por todo de bandito, o Pleno do Concello adoptaría os seguintes acordos: dirixirse ao Parlamento de Galicia para que tome en consideración a migración como un drama social e nacional, conciba este problema como unha emerxencia nacional e otorgue prioridade ás políticas que ataquen as súas causas, instando a Xunta de Galicia a impulsar medidas que aseguren o dereito a un traballo digno na terra e creen as condicións para favorecer o retorno das nosas persoas emigradas. Instar o Parlamento de Galicia a constituir no seu seo unha ponencia sobre migración galega, co xeto que no prazo de 5 meses, máximo de 5 meses, estude e propoña as medidas e políticas necesarias para rematar con este drama que ao longo da historia actualmente golpea o pobo galego. Deben ser eixos destas políticas a defensa da base productiva do país e dunha economía autocentrada que mobilice os enormes recursos do país para xerar emprego e riqueza en Galicia. Creación de emprego digno e de calidade, o desenvolvemento de políticas sociais que aseguren a igualdade e favorezan a conciliación da vida laboral e familiar e, por último, compromiso desde o Goberno municipal con políticas que promovan e lle dean forza aos sectores estratégicos e ao tecido industrial de Galicia, nomeadamente gandeiro, forestal, marítimo, pesqueiro, enerxético e TIC, que son tecnoloxías de comunicación, novas tecnoloxías. Ben, ten a palabra a voceira de Cidadáns. Eu vou master. Un voceiro de Rianxo en Común. Primeiro de Rianxo. Bueno, entendo que tampouco son competencias nin deste goberno nin deste pleno levar a cabo políticas de emigración, pero suscribo a reflexión que antes facía o alcalde de que se aquí nos xuntamos é para facer política, e isto tamén é unha declaración política. No outro caso, na que nos propoñíamos, non instábamos a unha administración, neste caso sí, e nós vamos a apoiar no sentido que se recolle nos acordos. Partido Socialista. Parecenos isto un tema realmente preocupante, e que as políticas deben ir cara a que a xente que viva en Galicia poda vivir con un emprego digno, un acceso á vivenda, unhas medidas de conciliación da vida familiar e laboral. Iso debe estar moi presente na axenda dos políticos, nada máis. Vamos a aproveitar. Partido Popular. Estémonos. BNG. O BNG vai apoialo.
Estamos ante unha situación e unha observación que se nos está facendo coa moción que é real e que nos apoyamos. Nada máis. Moitas gracias. Ben, pasaríamos a votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Quedaría aprobada. Votos de Rianxo en Común, PSOE e da Unidade. Ben, agora sí, a urxencia da do Río Té, declaración do Río Té como espazo natural de interese local. Votos a favor da urxencia, abstención do Partido Popular, sí? Pasamos. Adiante. Sí, sí. Sí. Como sinalaba na miña intervención sobre a proposta de orzamentos, pensamos que hai que destinar recursos á protección do medio ambiente, mas tamén hai que aproveitar as posibilidades do actual marco xurídico con esa mesma finalidade. Coa declaración do Río Té como espazo natural de interese local, pretendemos darlle unha maior protección xurídica ao espazo, así como dotalo dun plan de conservación que ordene os seus usos, que vele pola preservación das especies vegetais e animais que viven no seu ecosistema e que articule unha estrategia de divulgación sobre a importancia de conservar. Polo tanto, propoñemos os seguintes acordos. Solicitarlle á Administración competente a declaración do Río Té como espazo natural de interese local. Iniciar a realización dun plan de conservación que coido que é perceptivo para esta zona coa finalidade de conservar os recursos naturais e das especies naturais e vegetais que forman parte do espazo, así como promover a educación, divulgación e coñecemento dos valores ecolóxicos e do seu significado para potenciar unha maior sustentabilidade pública. E o último punto, crear unha comisión de seguimento da redacción do plan e do proceso administrativo ata que se acabe a declaración solicitada. Tamén hai un texto da secretaria. En primeiro lugar, presentas unha moción que está fundamentada nunha norma, a Lei 9 de 2001, de 21 de agosto da Conservación da Natureza, que está derogada pola Lei 5/2019 de 2 de agosto do Patrimonio Natural e da Biodiversidade de Galicia, publicada no DOGA número 149 de 7 de agosto de 2019, e que entra en vigor dende o 27 de agosto de 2019, polo que se entende que non procede a adoptar acordo algún ao respecto en atención ao indicado. Vexas así que, conforme a norma derogada, entre os espazos naturais protegidos estaba o espazo natural de interese local, referíase ao artigo 9, era o Concello quen tiña que efectuar a solicitude á Xunta de Galicia da declaración como espazo natural de interese local, que tamén facía referencia ao artigo 17. A planificación do citado espazo natural, delimitacións de usos, prohibicións, etc., tiña que efectuarse a través dun plan de conservación que tiña que ser aprobado no prazo de 2 anos dende a declaración do espazo natural, reflejado no artigo 37, indicándose no artigo 40 que o plan de conservación formularase pola Consellería de Medio Ambiente, que o someterá a información pública e audiencia aos interesados que se tiveran persoado no expediente para sometelo logo ao Consello da Xunta para a súa aprobación mediante decreto, correspondendo logo ao Concello a xestión. Así, na presente moción, ademais do anterior sinalado, establecese a petición á Xunta de Galicia para que efectúe a declaración do Río Té como espazo natural de interese local e acórdase iniciar a realización dun plan de conservación para esta zona, creando ao mesmo tempo unha comisión de seguimento da redacción do plan ata que se acada a declaración solicitada. A este respecto, non só o Pleno do Concello se arroga unha competencia non atribuída ao mesmo, expresada no antedito artigo 22 da Lei de Bases de Réximen Local, debendo lembrar que as competencias do Pleno do Concello son taxadas correspondendo ao señor alcalde de forma residual e por aplicación ás previstas no artigo 21.1s, as non atribuídas expresamente por norma a ningún órgano municipal, senón que se arroga tamén unha competencia que pola citada norma corresponde á Xunta de Galicia, no que a formulación dos citados plans se refire, tal e como se fundamentou anteriormente. Por elo, en atención ás razóns expostas e dado que se trata de adoptar un acordo sobre unha norma derogada, advírtese da necesaria retirada do mesmo por contravir ao ordenamento xurídico. Ben, aquí, antes de proceder ao debate, hai unha... está lida a moción, pero hai un plantexamento dunha certa modificación normativa
que pudera dar lugar a que variase incluso o sentido do voto de algunha das formacións, no sentido de que hai unha referencia de si o plan de unha lei que se modificou neste mesmo agosto, e tamén unha competencia de quen debe iniciar, se o Concello ou a Xunta de Galicia esa declaración. Eu, en razón diso, creo que sería máis oportuno, insisto, non é o fondo do debate, e creo que o debate o poderíamos dar nós perfectamente, pero sí que, de alguma maneira, modificar ou clarexar esas componentes, tanto a lei como quen é a administración que o empece. E, de paso, tamén, eu incorporaría unha cousiña máis, que é tamén intentar buscar o consenso tamén das agrupacións propietarios ou polo menos algún colectivo que poida ter terreos ou intereses que poidan estar nas beiras do río Té, comuneiros ou algunha asociación das de Rianxo que se poida sumar, de Rianxo das parroquias afectadas, que se poidera sumar para que vaya con maior consenso posible. Entón temos un mes de traballo para que vaya no seguinte mes esa moción, polo que pediría que se retirase, que quedase sobre a mesa en función deste informe e que xa non fose debatida. Sí, entón, bueno, sirva a miña exposición para chamar a ese debate, a buscar ese consenso entre todos os grupos e traeremoslo ao seguinte pleno previa consulta desta norma recentemente modificada. Entón non procede votación, polo tanto, e queda para o seguinte pleno este aspecto. Ben, pasamos agora. Preguntan os veciños de Rianxo cal é o motivo porque unha tradición como as luces no cemiterio non se pode facer no cemiterio de Rianxo. Queren saber se só vai ser cas obras ou se vai manter os vindeiros anos. E os veciños das Barreiras en Taragoña preguntan se os parches que están tapando os baches son provisionais ata que se apoi un asfalto ou iso é o que vostede lle chama asfaltar. Tamén din que nun tramo leva unha semana cortada ao tráfico e que non están traballando nela e hai unha vivenda con nenos e non poden acceder co coche. E outra pregunta, é verdade que van cambiar o chamémoslle Clube de Xubilados de ubicación e se é así, para onde? Eu rogo revisar as alcantarillas das rúas do medio e da baixo porque volven a sair de noite ratas de considerable tamaño. E rogo buscar unha solución aos excrementos de animais que están invadindo todas as beirarrúas. Hai por sitios que resulta intransitable. Buscar algo, unha medida para que iso non poida pasar como está pasando. Boas. Vou empezar polos rogos. Rogamos que nas pistas polideportivas xunto á piscina se instalen uns puntos de luz, xa que, van os rapaces xogar e ao parecer non se ve nada. Tamén rogamos que se arranxe o punto de luz aí en frente na rúa Brea Segade, en frente ao centro médico. Tamén rogamos que se arranxe, ainda que xa sabemos que están en obras no Paseo da Ribeira, o que é a carretera, porque ainda que se botou un hormigón, agora con estes tempos de chuvia, pois vai bastante peor. E, tamén rogamos que se limpe un pouco mellor as aceras, sobre todo na zona da Martela e na zona da rúa de Paio Gómez, porque ao parecer resbálase bastante. E rogamos tamén que se quiten uns bidóns de pintura que hai na praia de Tanxil que se utilizaron para pintar o muro. E teño unha pregunta para cando se retomará o tema da concesión da auga, que está esgotada a concesión desde xuño do 2016. Moitas gracias. Un rogo. Rogaría que a xente que traballa na recollida do lixo que, por favor, que levara casco de protección que non utilizan en este momento. As seguintes preguntas van a facerme o compañero, que é o que está máis. Quería rogar algo polo tema da parroquia de Leiro, basicamente as pistas que vai desde a carretera principal a Meiquiz,
a que vai desde o alto do colexio da escola unitaria, que vai xa a Cabana ou a Or, e despois casi o resto delas todas, porque están bastante perjudicadas. Como ben falou antes o señor alcalde, da pista que une Somoza con Leiro, non é un rogo, máis que nada é un xeito de dicirlo que se hai alguén que revisa ese tipo de pistas ou algo, que trate de mirala, porque están salindo os fieitos no medio do asfalto. É realmente penoso, pero bueno, si se vai a pagar unha obra, polo menos que a fagan en condicións. E outro rogo era de a Fonte de Rial. A Fonte de Rial, pois, está sin sellar. Salen ratas grandes. Supoño que irán en moitas fotos, porque hai unha casa ali que está a vente, ven xente de fora a vela, e sacalle fotos a dichosa fonte. Pero salen non ratas, xa son casi aguadanas como as que hai na Ribeira. E supoño que marcharon nas fotos tampouco non creo que sea unha propaganda do máis bonito para o pueblo. Basicamente era iso. Pois selaremos porque ali efectivamente vaise bastante a reparar aquela zona, límpase ben, sobre todo en época cando van os obreiros, tense realizado algunha actuación de limpeza dentro, pois sellaremos para que haxe. Os fieitos no asfalto, pois mirarei, a verdade é que as obras pasan non só unha evaluación, sino que cando se executan a obra hai unha empresa externa que realiza unha actuación de calidade da obra realizada, que non ten nada que ver coa cousa. Miraremos porque non é normal tampouco, e ademais eu convido a que os que vayamos por ali, a capa de asfalto é bastante contundente, quer dicir que non debería haber. Pero non debe ser mal compactada? Non o sei, haberá o que mirar. En todo caso, intentaremos resolver iso e diráselle. Nós tamén hai un compromiso, comentaba antes de que non lle facemos caso ás mocións, pois hai un que, pese ao traballo que nos está dando, que é o tema de non usar glifosfato, pois estáse mantendo. E ás veces é imposible actuar con estas cousas. Dos viais tomo nota dos que solicita, un deles, que a pista principal a Meiquiz, precisamente forma parte dun plan de obras. Supoño que ao longo do primeiro trimestre, primeiro semestre do ano, entrará en licitación, que precisamente vai desde a estrada principal en Palma co cruce a Meiquiz e sube hasta arriba, hasta cerca da antigua escola. Está incluído iso, e máis chegar polo outro lado ao núcleo de Rial, é dicir, que está contemplado. Tomamos nota do tema do cambio do casco de protección. Concesión de auga retomaremos agora dentro do traballo que nos corresponde. Forma parte deste paquete de actuacións que son complicados de facer por parte dos servizos xurídicos. Intentaremos retomar canto antes os bidóns da praia de Tanxil. Indicarei a xente que fai a limpeza viaria, a limpeza aceiras, ainda que polo descripción que me fan é máis ben de botarlle algún tipo de limpeza máis contundente de auga con cloro ou así para limpar de verdín ou así. Iso intentaremos facer agora, a ver se nos deixa un pouco a chuvia. Paseo da Ribeira e Formigón, xa se deu instruccións de que nos limparan o máis posible. Eu creo que non vamos tardar moito, non vai tardar a empresa que está executando as obras pro Llecón en acometer a obra definitiva no tramo de paseo marítimo e abrir. E aí espero que cambie un pouco toda a fisonomía. Desde logo vai haber un cambio radical, vaise optar por Formigón e non por volver a poñer as placas, as pedras anteriores. Esperemos que dé máis resultado para o que é o paso da xente e dos peóns que van.
todo caso, creo que eles, se por eles fora, antes de que acabe o ano, estaría rematada esa actuación do paseo completo, do que usaron para facer a obra de saneamento. Tomo nota da luz. Miramos o das pistas polideportivas, o do punto de luz. Tamén comentar que as pistas polideportivas non son municipais, son do colexio. Hai un acordo tamén de determinado horario, e botaremos unha ollada, e se é necesario, tamén se mira sempre co permiso da Xunta e da dirección do centro de poñer esa luz. Teño un horario de peche, eso sí, eso estou seguro que a determinada hora non lle podo decir cal é, pero hai unha instrucción e unha demanda do centro de que non permitamos a partir dunha hora determinada o uso das pistas. O sea, hai un funcionario, un traballador do Concello que ten que ir a tal hora a pechala, porque non son nosas. Aquí, ás veces se traballa ou se lle bota unha man, pero que non son as pistas municipais, son estrictamente o seu goberno e do Concello. Por iso temos que facer calqueira actuación de man deles. Os cans tomo nota, a ver que podemos facer. Básicamente, eu creo que a única medida que hai é multar. E para eso está a policía, para multar. Cando peguen unha cachada a alguén non recollendo, pois teñen que ir detrás del. Eu tamén lle podo dicir que en 2 ou 3 ocasións pois mesmo eu comprobei a persoa que o facía e mandei a policía a que lle entrara o paisano ou a paisana. É dicir que ás veces pasa por iso, que a policía os colle in situ e os detecte e lle saque unha multa. Alguna ten caído, pero nunca están de máis. Non se poñen moitas, eso sí que é certo, porque é difícil encontrar estas situacións, de collelos no momentiño e poder coller o propietario ou propietaria. En todo caso, hai que mirar. Tomo nota do de Rúas de Medio abaixo, falaremos coa empresa para que concentre algunha actividade por aí, hai tamén algunha outra petición a maiores que o faga. Primeira noticia do Club de Xubilados, ignoro calqueira circunstancia diso, en principio o local de xubilados, o local dos maiores é o lugar onde está o liceo, tan pronto rematen as obras do paseo que acabo de mencionar, aí hai unha subvención para instalar un ascensor pola beira do mar, que se vai executar ese proxecto. Por lo tanto, hai vocación, ao contrario, vocación de certa permanencia, sacar o que hai comprometido, que é incorporar máis actividades aí. Tamén se está barallando a ampliación de xornada de persoal de servicios sociais para colaborar na dinamización do espacio, e que poida haber baile, que poida haber tamén entrar en funcionamento que se listou tamén aos servizos nosos para ver se damos tirado dunha vez por todas a cafetería, que é algún servizo que creemos dinamizaría ese lugar, e que estaremos a que se faga o concurso. É a primeira noticia. A idea é potenciar ese espazo, se lle puxe un cartel, e xa digo, nos vindeiras semanas, meses, tocará a licitación do ascensor para cumprir unha subvención que temos a 80% ou 75% máis ben co Concello para executar unha obra dun ascensor exterior. O sea que, ao contrario, se quere invertir ali. A Rúa Cortada hai unha actuación que vai, ao igual que pasaba con Meiquiz, está dentro do plan de obras da Deputación aprobado por este Concello, por este Pleno, e salirá a licitación unha actuación na zona das Barreiras cara a Rianxo, para deixar unha segunda fase que haberá que incorporar nalgún outro momento, porque, efectivamente, cando hai unha actuación, ou a fai o Concello, ou a fai unha empresa contratada a través dun proceso de licitación que aínda non se produciu. O que están facendo, poñéndolle coto por non deixar hasta dentro dos meses, que será cando empeza a traballar a obra, a empresa nesa actuación. Entón, para ir sostendo. Mentres tamén hai unha actuación dunha empresa que é unha traída particular que ten obrigación de repoñer o seu estado anterior e deixar practicable a cousa. Iremos revisar, porque esa empresa ten o compromiso desas traídas particulares de resolvelo mentras non se millora a actuación. Tamén, basicamente, deuselle autorización para que o fagan antes e non nos encontráramos que
despois de facer o asfaltado nos ven unha empresa e nos abre no medio da carretera. Hai que tamén optimizar os recursos. Non? En todo caso, estamos falando eso, dun bachado provisional, hai un tramo incluído dentro dunha subvención do plan de obras que dará para a mitade máis ou menos do vial, deixando para o futuro outro. As luces do cementerio acabase de acometer unha actuación moi importante no cementerio de Rianxo, de repintado, de mellora. As luces supoño que haberá que intentar incorporalas, pero tamén incorporalas con algo con algo de xeito. Digo porque cando falo desto, falo de que encontrámonos cando estuvemos facendo a actuación agora de impermeabilización dos nichos e da actuación que en algún momento se permitiu a cada quen facer o que lle parecía. Ese facer o que parecía derivou en que haxa neste momento algunhas estruturas ou que houbera unhas estruturas que ninguén as mantivo porque eran particulares e que xeran peligro para os viandantes ou outros veciños que van ali a ver. Están degradadas, ese formigón está esgotado, malamente se une por... Entón, as actuacións deberíamos acostumarnos no cementerio municipal a que as promova o Concello. Despois, igual, cooperar con algún colectivo que se encarga, non haberá moito problema, pero como somos os responsables da seguridade, debería ser tamén o Concello quen, de alguma maneira, non permitise que se faga cada quen o que lle peta, porque despois, se hai un problema de seguridade ou lle cae unha figura a alguén, a responsabilidade sigue sendo do Concello, cando igual a figura non a colocou o Concello ou fai unha mala instalación a alguén e tal. Entón, intentaremos resolver o das luces. Neste ano foi porque estaban efectivamente obras ali. Miraremos de incorporar as luces que tradicionalmente se poñen no día de mañán, pero, xa digo, queremos un pouco ter certo coñecemento do que se fai no cementerio, ou o facemos nós directamente ou que o promovamos, ao menos. Por esa razón, que debemos ser nós quen, de alguma maneira, teñamos en conta esa actuación. Non debería permitir. Non, pero bueno, se queres facer unha persona que me quedou unha cousa. Pois entón te permito, para rematalo eu, sí. Pois simplemente eso, como nombraste o ascensor era unha cousa que me iba atrás, eu non suelo apuntar, entón por eso é normal que me quedaba atrás sempre. Nombraches antes o ascensor da Casa do Mar. Para cando? Pois esperemos que o primeiro semestre do ano. Sí. De feito, está incluído tamén un plan de obras, non é da tua corporación, porque xa se aprobara antes de que vos entrarades, pero aprobouse no plan único, no plan do POS, se non me engano, do ano pasado. Por algunhas circunstancias, algúns proxectos foron retrasándose, pero ten unha partida orzamentaria xa financiada pola propia Deputación e outra parte o Concello. Esa forma do plan de obras, non se pode dicir agora, pero... Non, é que subirá mañana arriba. Sí, nada, vai. Eso vai. Ben, e ora, público, queredes dirixirvos? Sí. Sí. Por favor, eu teño 22 anos, por suerte, que foron 22 anos, mas 22 da miña vida.
máis.